Bo día a todos e a todas, benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno do Concello. Saudamos os membros da Corporación, personal municipal que nos acompaña, así como xornalistas acreditados e tamén aquelas persoas que nos siguen a través do sinal do streaming. Para a orde do día, señor secretario, ten a palabra. Bo día a todos. Primeiro, desculpado a dona Beatriz Mato Otero, que por razóns persoais non pode asistir. Asunto único, expediente M3-2019 de concesión de créditos extraordinarios para o reconocimiento extrajudicial de obrigas e outros, suplementos de crédito, baixas por anulación de crédito, modificación do anexo de subvencións nominativas, modificación da relación de investimentos e modificación das bases de execución do orzamento 2019 prorrogado de 2018. Moi ben, moitas grazas. Terá a palabra en primeiro lugar o voceiro do Goberno, señor Laje Tuñas, para expoñer brevemente o punto e a continuación abrirase a quenda de intervencións do resto dos grupos, tendo 5 minutos de intervención na primeira quenda e 3 na segunda. Señor Laje, cando queira. Bo día. Gracias, señora alcaldesa, señoras concelleiras, señores concelleiros. A proposta que se somete hoxe a consideración do Pleno foi dictaminada pola Comisión Informativa de Economía e Facenda e Réxime Interior o pasado 24 de setembro. A proposta do modificativo inclúe a concesión de 3 créditos extraordinarios por importe de 1.795.368,91 euros e 14 suplementos de crédito por importe de 1.202.104,36 euros. Destacaríamos o incremento do crédito en renda social e o referido ás axudas de emerxencia. Concretamente, son dúas partidas, unha de 417.000 euros e outra de 240.000. Tamén aquilo que ten que ver coas actividades deportivas, singularmente coa carreira Enki e con outras actividades subvencionables, ás cales se destinan 60.000 e 30.000 euros respectivamente. Referido á temporada lírica e destinado á Asociación Amigos da Ópera, destinamos 80.000 euros. Hai que recordar que neste modificativo se inclúen no anexo de investimentos as partidas dedicadas ao carril bici, a sinalización horizontal, a millora nas instalacións do vertedero de bens, a instalación semafórica e a instalacións deportivas en San Pedro de Visma, entre outras. En calquera caso, estamos a falar de prácticamente 3 millóns de euros dedicados fundamentalmente a cumprir cos 3 pilares que sustentan o proxecto que lidera este Goberno e que teñen que ver coa reactivación económica, coa mobilización dos recursos públicos, coa aposta pola política social e co sello verde, neste caso, facendo fincapé na mobilidade. A maiores presentouse unha emenda por parte do Grupo da Marea Atlántica que xa aproveito para indicar que vai a ser asumida polo Goberno, é dicir, é unha emenda que está acordada e pactada, que ascende a 62.534 euros e que ten que ver coas actuacións en colexios públicos, en obras de reposición. Agradecer, como non pode ser de outro xeito, pois a boa disposición dos grupos municipais a facer posible que as eivas derivadas de non contar cun orzamento e que tamén podamos suplementar pois aquelas partidas onde non hai recursos abondos a estas alturas do ano. Por agora nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos, pois, a quenda de intervencións polo Grupo Mixto Ciudadano, señora Martínez Lema. Que tal? Moi bons días. O traballar con presupostos prorrogados ten estas consecuencias, así que consideramos que é preciso aprobar este modificativo que hoxe se trae a pleno porque
É necesario suplir a deficiencia de diferentes partidas, entre elas a máis salientable e máis urxente, e que xa se tiña que ter feito antes, incluso no último modificativo aprobado no anterior mandato, sabendo xa que en 2019 ia haber máis beneficiarios, dotar de crédito a renda social municipal e as axudas de emerxencia social. É evidente que no seu momento non se contemplou o treito necesario para aboar estas rendas, polo que, dada a situación das persoas pendentes de cobralas, deben ser atendidas inmediatamente e agardamos que esas partidas de 240.000 euros e 417.000 que están destinadas precisamente a poder cubrir o conxunto do ano 2019 resolvan esa insuficiente existente. Creo que todos concordamos na importancia das políticas sociais e a necesidade urxente de reactivar a economía na cidade, tendo presente que este ano se atenderán un total de case 2.000 solicitudes de emerxencia social. Está claro que temos un problema ao que hai que buscarlle solución. Quen goberna debe cumprir cos compromisos adquiridos cos cidadáns, porque se a renda social, ademais de supor unha axuda, ten como obxectivo a inclusión, os retrasos para cobrala non lles axudará a sair dunha situación de dificultades. A renta axuda a subsistir, pero debe axudar tamén a que os que teñan que pedila poidan recuperar a súa situación laboral e social. No tema das bicicletas, apoiamos evidentemente o traslado entre capítulos orzamentarios para que as estacións e as bicicletas pasen a formar parte do patrimonio municipal. Case 1,7 millóns de euros é unha cifra moi importante, pero necesaria se realmente queremos fomentar o uso da bicicleta. Bici Coruña contribúe a iso, pero non todos os usuarios de bici recorren ao servicio municipal. Sabemos todos que hai moitas persoas que rexeitan moverse coas súas bicis propias na cidade, e unha é por falta de estacións vixiadas e risco de que llas rouben. Bici Coruña debería ofrecer tamén estacións de bicis privadas onde estivesen vixiadas, así eso seguro que incrementaría o uso notablemente. Non sabemos onde deixar moitas veces a nosa bici cando vimos o traballo, cando vamos a unha actividade de ocio, ao hospital ou a calquera outro lugar. Poñamos todas as facilidades a todas as necesidades e veremos moitas máis bicicletas na nosa cidade. Pero tamén son moitas as persoas que non as usan tanto como quixeran polo pésimo trazado do carril bici que se fixo nesta cidade. As presas por poder vender eses casi 37 kilómetros ciclables levaron a facer un carril bici que mesmo incumpre os consellos europeos dun carril bici. Creo que foron cartos estragados, pois necesita unha boa volta nas señalizacións e, sobre todo, en seguridade. Un dos factores claves para a integración da bicicleta na mobilidade é a seguridade. É básico sentirse seguro, ter claras as normas, sentir o percorrido como cómodo, poder aparcar a bicicleta en lugar seguro e sentirse respetado. Cando falemos dos próximos orzamentos, contemplemos os problemas reais da xente e busquemos solucións. Ampliar o servicio de Bici Coruña ofrecendo seguridade a quen se move coa súa propia bici e mellorar o carril entra dentro dos obxectivos da mobilidade, e iso é algo que demandan moitas persoas. Que, por certo, falando de orzamentos, hoxe acaba setembro, aínda non temos ese borrador do que tanto se fala. Agardemos que o proceso electoral no que imos a entrar todos non retrase nin afecte a eses orzamentos. Pasando xa a outros asuntos deste modificativo, no que se refire aos convenios nominativos, gustaríame destacar a importancia de facer boas previsións para colectivos tan importantes, seguindo coa temática social, son os que afectan e se adican a realizar actividades que cada ano teñen máis éxito. E refírome especialmente a esa Fundación Abrente, a súa carreira Enki, que este ano vendeu 10.000 dorsais en tan só unha semana. Son accións de moito calado que promoven e fomentan o deporte e que, polo tanto, merecen todo o apoio e consideración. E como me queda moi pouquiño para non sobrepasarme, deixo o resto para despois. Moi ben, moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Ben, moitas grazas. Un saúdo a todos os membros da corporación e as persoas que están seguindo este pleno a través de internet, por suposto, a prensa e a xente convidada. Ben, con cargo aos 3 créditos extraordinarios e os 14 suplementos de crédito que forman parte deste expediente, se pretende ter disponibilidade de recursos para atender obrigas ou previsións de gasto tan variadas como o mantemento da rede semafórica
ou gastos de correo para a tramitación de multas de tráfico, o pago de obras realizadas en campos de fútbol, de investimentos na entulleira de bens ou de proxectos do Servizo de Extinción de Incendios e Salvamento, a subvención á Federación de Asociacións de Veciños, a Amigos da Ópera ou a Fundación Abrente para a realización da carreira Enki, e todo isto sin mencionar o crédito extraordinario de máis de 1.600.000 euros en bicis e bases de Bici Coruña. Pois neste caso que se propón é unha baixa no capítulo de transferencias de capital e unha alta polo mesmo importe no capítulo de investimentos para atender o requerimento de que o Concello debe ser o titular e, por tanto, adquirinte, inda que logo faga unha encomenda de xestión a Emusa. E hai un refrán que di que nin son todos os que están, nin están todos os que son. Permítame, por iso, que manifestemos as nosas reservas sobre se todas e cada unha destas previsións de gasto son necesarias e tamén sobre se hai outras previsións de gasto que non estén incluídas neste modificativo e que deberían figurar. Do mesmo xeito que agardamos que a baixa de crédito de máis de 400.000 euros na Concellaría de Participación, Igualdade e Servizos Sociais non afecte negativamente o funcionamento dunha concellaría tan sensible. Pero, en calquer caso, o Grupo Municipal do BNG vai votar a favor porque o xeito principal deste modificativo é atender a situación xerada coa renda social municipal e as axudas de emerxencia. Nos orzamentos vixentes, a dotación é de algo máis de 1 millón de euros, unha dotación totalmente insuficiente para atender as novas solicitudes aos que lle foi recoñecida o dereito a cobrar estas prestacións. Segundo datos aportados polo propio Goberno Municipal, no que se refire á renda social, en 2019 lévanse concedidas 243 novas prestacións e esta cifra se eleva a 1.442 na axuda de emerxencia, as que hai que sumar máis de 500 solicitudes formalizadas nas últimas semanas. Non vamos a establecer culpabilidades sobre esta falta de previsión. É certo que o anterior Goberno Municipal non incluiu esta previsión no modificativo de crédito. Tamén é certo que o actual Goberno Municipal puido ser máis áxil a hora de resolver esta situación, mas en calquer caso queremos lembrar que o estudo previo para a implantación da renda social municipal estimaba que sería necesaria unha dotación de aproximadamente 3 millóns de euros e nos exercicios sucesivos esta partida foise recortando significativamente. E no marco do debate de implantación da renda social, o BNG defendía e defende a necesidade de elaborar un plan de inclusión social para ter un coñecemento real da situación e das necesidades e coordinar todos os servizos para loitar dun xeito máis eficaz contra todas as situacións de exclusión social. Ben, pois posiblemente, se se tivese feito aquela diagnose, as previsións de gasto serían máis realistas e evitaríamos situacións como as que agora nos ocupan. Mas, en calquer caso, o importante é resolver con urxencia esta situación, como importante no futuro é evitar as distorsións provocadas por funcionar con orzamentos prorrogados, porque os principais prexudicados son sempre os cidadáns. Por iso, rematamos expresando un desexo. A Coruña necesita entrar en 2020 cuns novos orzamentos aprobados e en vigor e agardamos por iso que o compromiso adquirido polo Grupo Socialista de iniciar dende xa a negociación dos novos orzamentos que os grupos que forman a maioría progresista desta corporación se cumpla escrupulosamente. Pola nosa banda, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, señor Martínez Durán. Moi bo día a todos e a todas, concelleiros, concelleiras da Corporación, profesionais dos medios de comunicación, veciños, veciñas que nos seguen desde a tribuna ou a través de internet. Sé que se restablece a retransmisión que creo que nestes momentos non está a funcionar. Tiveron que pasar 107 días dende a investidura e case 40 dende que a Marea Atlántica denunciase públicamente que o Goberno non estaba a abonar nin as axudas de emerxencia nin a renda social municipal para que hoxe, por fin, veña ao Pleno un modificativo de crédito para facerlle fronte
a esta situación. Unha situación de extrema gravidade, da que a Concelleira de Benestar Social, sendo indulxente cos prazos, tiña noticia dende o primeiro día. É certo que un goberno pode dispoñer de 100 días de graza, pero a pobreza non perdoa unha soa noite. Dixémoslle en xuño ao goberno, é hora de reparar o dano que se lle fixo á veciñanza coa política de bloqueo na que algúns estiveron cómodamente instalados 4 anos, e propuxemos aprobar, canto antes, un orzamento completo para 2019 que permitise recuperar plenamente as capacidades de gasto e investimento do Concello da Coruña. Optaron por non facelo, legitimamente. Démoslle xa daquela unha alternativa, poñerse a traballar nun modificativo de crédito de urxencia para atender necesidades básicas das familias máis vulnerables, porque para iso, insisto, para iso, podían contar con o noso apoio incondicional. Pasaron 100 días e hoxe por fin podemos debater e votar este modificativo. Eu creo que se este modificativo chega a facerse daquela, se se chega a priorizar sobre outras cuestións, hoxe non habería dúcias de familias privadas de axudas que non só necesitan, senón as que teñen dereito. Non hai sorpresas no sentido do voto da Marea Atlántica, dixémolo onde o primeiro día, imos facilitar con o noso apoio a aprobación deste modificativo e hai basicamente dúas grandes razóns. A primeira é esta que mencionaba, a urxencia de dotar as partidas da renda social municipal, que hoxe, por certo, cumpre 3 anos. Aproveito para felicitar ao conxunto da corporación, bueno, ao conxunto non, a todas as forzas políticas que votaron a favor da ordenanza hai 3 anos, non así o Partido Popular. Decía que a razón de urxencia é dotar a renda social municipal e as axudas de emerxencia para poder facerlle fronte a esta situación. No modificativo se prevén dous suplementos de crédito de 417.000 e 240.000 euros. As nosas estimacións eran algo maiores. Entendemos, en todo caso, que as estimacións feitas polo Goberno municipal son adecuadas e que este crédito será suficiente para atender todas as eventualidades neste sentido até o final do exercicio e que a situación vivida por dúcias de familias nestas últimas semanas non se vai repetir. A segunda gran razón non é de emerxencia, pero é de sentido común e é o cambio técnico, digamos, de ese 1,7, case 1,7 millóns de euros entre capítulos orzamentarios para financiar un paquete de medidas en materia de mobilidade sostible, algunhas delas impulsadas pola propia veciñanza a través dos orzamentos participativos e outras incluídas na Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible Integrado, a DUSI da Coruña, que foi seleccionada hai 2 anos e beneficiaria dunha axuda de fondos europeos de 15 millóns de euros, como coñece toda a corporación. Son medidas como a implantación da bicicleta eléctrica no sistema público Bicicoruña e a ampliación da infraestructura deste servizo de futuro con novas estacións en Elviña, Os Mallos, Eirís, o Ventorrillo, Novo Mesoiro, Oza, Catro Camiños, os polígonos da Grela e Pocomaco e o campus universitario. Por razóns de sentido común e tamén de urxencia, non imos entrar a fondo no cuestionamento das baixas coas que se financian estes suplementos. Sí que lle pediría ao concelleiro de Facenda que aclarase en que afectan as baixas, especialmente as que se dan en servizos sociais, en emprego, en participación e en cultura, que afectan a unha convocatoria de axudas que entendo que este ano non se vai producir. Por último, agradecendo xa por adiantado a disposición do Goberno municipal a aceptar a emenda, comentar brevemente que entendemos que 2 modificativos despois tamén ia sendo tempo de engadir algunhas cuestións novas e de contribuir tamén a reparar as carencias provocadas pola prórroga orzamentaria do ano pasado. Nese sentido, nos, logo de contrastar coas comunidades educativas que era posible acometer as obras sin causar ningún prexuízo ao normal funcionamento das aulas, pois propoñemos ese suplemento de crédito de algo máis de 60.000 euros para obras de reposición no Colexio San Francisco Xavier e na Escola Infantil Arela. Tamén para facilitar a aprobación e a tramitación do modificativo, optamos por non condicionar o financiamento dese suplemento, aínda que si lle pregamos ao Goberno municipal que sexa cal sexa a fonte de financiamento non afecte ao gasto social. Nada máis por agora, grazas.
Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señora Gallego Neira. Hola, muy buenos días a todos. Hoy traen a pleno un modificativo, el segundo en 3 meses, con el fin de incrementar las partidas de renta social y de emergencia social, porque dicen que es prioritario, según dicen públicamente. Pero vamos a ver cuáles han sido las prioridades reales de los dos partidos que han pactado este modificativo hasta ahora. Las prioridades reales de la Marea se vieron en el modificativo 1 del mes de mayo, aprobado con el apoyo del Partido Socialista, y no incluyeron ni un euro para la renta social ni para la emergencia social, a pesar de que con el presupuesto prorrogado, como bien ha dicho el viceportavoz, sabían que no iban a llegar. Un modificativo que fue claramente electoralista, y lo vemos hoy, que dan de baja becas para prácticas en empresa que se aprobaron en aquel momento, que sabían que no iban a dar tiempo a ejecutar. Su prioridad en ese momento no era ni la renta social ni la emergencia social, como ya no fue cuando querían destinar 1.800.000 euros de la renta para comprar bicicletas, o no lo fue cuando durante su mandato gastaron casi el doble en publicidad que en renta social. Las prioridades reales del Partido Socialista se vieron en el modificativo anterior del mes de julio, aprobado con el apoyo de la Marea, con el único objetivo de blanquear el sobrecoste de 1 millón de euros de la cubierta de Riazor, sin un solo euro para la renta social ni para emergencia social, cuando también sabían que no iba a llegar y, además, por lo visto, así se lo había dicho la Marea. Otra prioridad fue transferir 125.000 euros a Luis Seoane para pagar la fiesta de la Marea en la fábrica de tabacos a costa de las fiestas de los barrios. Luego, su prioridad fue la de asegurar el blanqueo mutuo, de desvirtuar la Comisión de Transparencia, quitándole la presidencia al Partido Popular y dándosela a sus socios de la Marea. Voy a destacar ahora algunas de las actas de este expediente modificativo. 1,6 millones para bicicletas y estaciones de Bici Coruña. Otra chapuza de la Marea, que fue incapaz de ejecutar un solo euro de los fondos EIDUS. Compren bicis de acero inoxidable y blindado, porque con este carril bici actual no van a durar ni 2 minutos, porque de momento tanto anunciar que iban a modificarlo y no han hecho absolutamente nada para modificar el carril bici y mejorarlo. Sigue con los mismos baches y acaba en el mismo contenedor. 50.000 euros para una certificación final de una obra en el vertedero de Mens. Respecto al vertedero y a vertederos, por un lado, seguimos sin saber absolutamente nada de la licitación del nuevo contrato de Nostián ni del sellado del vaso del vertedero, y por otro, sus compañeros del Partido Socialista Regional y el BNG piden en la Comisión de Medio Ambiente del Parlamento que La Coruña no lleve los rechazos a Sobrado. A ver si se aclaran, porque esto de Sobrado, la postura que están tomando el Partido Socialista es la misma que cuando votaron distinto a la hora de reclamar la condonación de la deuda del puerto. Lo mismo voto una cosa que voto la contraria. 60.000 euros para aumentar la convocatoria de subvenciones a entidades deportivas. Y aquí quiero pararme, porque estamos en octubre y aún no han convocado las de este año. El año pasado se sacaron en agosto y llegaron tarde. Además, en 2017, las subvenciones fueron por importe de 350.000 euros para entidades deportivas y en 2018 bajó a 120.000 euros. Ahora, en total, serán 180.000 euros, muy lejos de la cantidad de 2017. Precisamente nosotros presentamos en enero una moción pidiendo recuperar esa cuantía y el Partido Socialista votó en contra. Ahora quieren disimular, pero en deportes, desde luego, van en la cola del pelotón. Sobre las bajas, quiero un par de apuntes comentar. 50.000 euros de becas para prácticas tutorizadas para empresas, por no poder ejecutarlas por haber sido aprobadas en el modificativo de mayo. O la Marea las incluyó sabiendo que no se iban a tramitar o es su culpa no haberlas tramitado a tiempo. Esta es su mejora de la agilización administrativa. 85.000 euros para contratos de igualdad porque dicen que no da tiempo a tenerlos en plazo. Otra mejora de la agilización administrativa y, además, no deja de ser curioso que entre los contratos hay uno para implementar el Pacto Local contra la Violencia de Género. No vamos a votar a favor de este expediente porque no destina ni un solo euro a algo que ha sido una prioridad y que lo hemos dicho durante 4 años y durante toda la campaña electoral, y así lo ha comprado el Partido Socialista, que es el plan de choque para recuperar el espacio público.
Desde luego, este modificativo no ha sido objetivo de diálogo con nuestro grupo, porque de hecho se habría incluido, pero tampoco nos vamos a oponer porque entendemos que es necesario suplementar la renta social y la emergencia social. Pero desde luego el plan de choque sería fundamental para nosotros encontrarlo aquí. Y para terminar, sí quería comentar también el estado de ejecución del presupuesto que va en este expediente. A 18 de septiembre se había ejecutado solo el 14,3% del capítulo 6 de inversiones directas, 5 millones de 35,5 presupuestados, y un lamentable 1,9% del capítulo 7, que son las inversiones directas, 290.000 euros de 14,5 millones. Un desastre que priva a la ciudad de miles de empleo y que se une a los 170 millones que dejó de ejecutar la Marea para inversiones durante su mandato. Esto debe ser el famoso pacto a la coruñesa, que es seguir en la misma línea en la que estaba paralizada la Marea. Gracias. Gracias, señora Gallego. Señor Lajetuñas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, a verdade é que vostede pon o piloto automático, dalle a cinta e podría valer perfectamente a intervención en plenos modificando as datas, podría reproducilo exactamente con moi pequenas variacións. Eu penso que vostede non cambiou aínda o chip, a pesar de que algúns compañeiros seus si o fixeron, seguramente para proveito do seu grupo. Pódese ser constructivo ou non ser. Vostede entra como un elemento de demolición permanente sobre calquera cousa que se teña acometido. Coñece perfectamente o que o ano electoral, vostede tivo responsabilidades nesta materia, coñece perfectamente como funciona unha administración pola súa propia experiencia e, desde logo, a min me chama poderosamente a atención algunha das afirmacións que fai. En calquera caso, penso que a estas alturas poñer en cuestión algunha das partidas que veñen a este modificativo, pois penso que cae polo seu propio peso cuestións que vostede, ademais, sabe perfectamente que son ordinarias. Son ordinarias. En calquera caso, hai un orzamento prorrogado e o que camiñaremos é cara a un novo orzamento. E camiñando cara a un novo orzamento, señora Gallego, pois teremos a oportunidade, como non pode ser de outra maneira, de ver cales son as propostas e se a atitude construtiva que están tendo o resto dos grupos municipais tamén é a atitude construtiva do Partido Popular. Ata o momento, a súa posición é non cambiar a folla do calendario. Vostede quedouse antes do 28 de maio e de momento non dá pasado a páxina. Eu teño que decirlle que a man está atendida, señora Gallego. Faga propostas. Por agora, o único que está facendo é a técnica da destrucción pola destrucción. Vostede quere seguir debatindo con un goberno que xa foi evaluado polos cidadáns e que xa pasou por ese trance. E, polo tanto, todos nos sometemos, cada 4 anos, ao veredicto das urnas. O que sucedeu nos 6 primeiros meses do ano está avaliado. O que fagamos a partir de agora, pois nos tocará asumilo cos erros que cometamos e seguramente con algún acerto, aínda que vostede, pola atitude que ten, poucos acertos vai haber, xa yo adianto eu. É difícil que vostede vexa a botella medio chea. En calquera caso, si quero agradecer as aportacións que fixo a voceira do Grupo Municipal de Ciudadanos. Penso que todas moi construtivas e a ter en conta. Señor Martínez, eu agradezcolle desde logo que aporte e que faga ademais unha reflexión crítica. Nos podemos compartir a necesidade de que haxe un orzamento canto antes. O compromiso é que comencemos a falar dos orzamentos, farémolos nesta semana tal como está comprometido e no momento en que teñamos suficiente capacidade a partir da interlocución e do diálogo, pois daremos os pasos seguintes. Pero sí que lle invito a que faga propostas e a que achegue aquelas cuestións que considere que poden ser positivos para a cidade. O señor Jorquera
Nós tamén consideramos que as previsións teñen que ser realistas. Compartímolo e agradecemos profundamente que, ademais, a súa posición sexa construtiva desde a posición crítica que pode ter calquera grupo municipal na oposición. Non parece que teña que recordar eu que houve outro modificativo antes de que houbera unha nova corporación. O primeiro modificativo deste ano xa se produxo para acometer unha serie de urxencias. E, señor Jorquera, eu coincido con vostede que nese modificativo, pois, a quen lle correspondía gobernar non debeu de contemplar que había urxencia para dotar a partida de emerxencia nin a partida adicada á renda social. En calquera caso, aquí estamos para resolvelo. Eu agradecerlle ao señor Martínez, como non pode ser de outro xeito, a súa emenda, a súa proposta, non as súas críticas, que non podo coincidir con elas, porque penso que a actuación que se está a facer no conxunto do Goberno e tamén dentro da Consellería de Benestar é impecable. Impecable. Aquí se fixo referencia aos orzamentos participativos. Señor Martínez, nós compartimos o importante que é que os veciños, que os cidadáns aporten o orzamento, sen dúbida ninguna. É importante que aporte, pero tamén é importante executar os orzamentos participativos. E vostede sabe, porque xa yo teño contado, e supoño que o sabían cando saíron do Goberno, que do orzamento do ano 2018 quedou sin executar o 96,84% dos orzamentos participativos. Por lo tanto, nós coincidimos ca filosofía de darlle voz aos cidadáns para que poidan facer aportacións, pero nos preocupa que, dende que hai orzamentos participativos e se destinaron, se non recordo mal, sobre 6 millóns de euros, pois hai 4 millóns aproximadamente, despois lle darei o dato exacto, que non foron executados. A parte positiva está claro cal é, a negativa tamén, nada máis. Gracias, señor Laje. Segunda quenda de réplica. Neste caso terán os voceiros e voceiras 3 minutos. Señora Martínez. Si, máis que réplica, gustaríame facer 2 apuntamentos máis sobre o modificativo. Primeiro, falar sobre o convenio de Amigos de la Ópera, porque non debemos deixar de lado nunca a promoción da cultura e da música. Temos nesta cidade a Amigos de la Ópera para realizar un incansable traballo en prol da promoción da música, contribuindo á proxección da cidade no ámbito cultural e ao arraigo dunha tradición musical. E todo o fan con moi pouca axuda das administracións, mesmo soportando toda a débeda que a Xunta ten co Consorcio da Música. Cando hai casi un ano, Amigos de la Ópera recibía nada menos que o premio de honra que concede a Asociación Ópera 21, a mellor institución do país, o seu director artístico, dicía, e con razón, que ninguén entende no resto de España como cada ano teñen máis éxito e menos presuposto. Así que, por favor, non esquezan facer ben as previsións e destinar convenios e pagalos a tempo deste tipo tan necesarios para a promoción da cultura. E quixera facer así mesmo unha observación acerca dos 100.000 euros destinados a gastos postais para envío de multas. As facturas recibidas e aprobadas hai que pagalas, con iso non hai dúbida, pero non creen que antes de enviar as multas habería que revisar por que se poñen gran parte das mesmas? Porque un dos motivos son os moitísimos problemas que hai de aparcamento nesta cidade. Son moitos os coches mal aparcados a diario e mesmo molestando nalgúns casos gravemente a mobilidade dos peóns. Mención aparte merecen as máquinas da hora, estropeadas un día sí e o día seguinte tamén, dificultando enormemente que se poida facer o pago para estacionar, pero curiosamente as máquinas para poñer as multas nunca se estropean. A administración ten que estar ao lado do cidadán, non enfrente, ten que darlle facilidades e non buscarlle problemas que xa teñen dabondo. E sobre a emenda, gustaríame decir que nos apoiamos a emenda da Marea por concordar na necesidade do mantenimento e mellora das instalacións dos centros educativos que dependen do Concello, sobre todo nos que xa dispoñen de proxectos preparados e pendentes de executar. Nada máis, gracias. Moitas grazas polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Sí, moitas grazas. Moi brevemente, simplemente por alusións, ainda que non fosen alusións directas. A señora Rosa Gallego, na súa intervención, fixo a referencia á posición mantida polo BNG e polo Partido Socialista no Parlamento Galego, presuntamente contradictoria
a mantida neste Concello con respecto ao destino dos refugallos da planta de Nostián. Dende logo, no caso do BNG, señora Gallego, non hai ningunha contradición. No último pleno ordinario formulamos unha pregunta ao respecto a concelleira de Medio Ambiente, na que dixemos textualmente que considerábamos que o centro xestor das Pías en Sobrado non reunía as condicións para ser o receptor deses refugallos. Eso sí, naquel debate criticamos a actuación da Xunta de Galiza, dificultando que eses refugallos puderan ter como destino Sogama ou intentar impoñer un precio que nos parecía total e absolutamente abusivo, e, por suposto, que compartimos a preocupación co futuro da planta de Nostián. Consideramos que hai que resolver a nova concesión canto antes, hai que resolvela ben, hai que investir nesa planta, é imprescindible incrementar significativamente a porcentaxe de reciclaxe e reducir, polo tanto, o volumen de refugallos, porque ademais un problema é que non só hai un volumen moi elevado de refugallos, senón que son refugallos de moi baixa calidade que dificultan o seu tratamento. Pero esa foi a posición que verbalizamos no pleno desta corporación e que é total e absolutamente coherente ca posición que mantivo o BNG no Parlamento de Galiza. Simplemente quería facer esa matización porque creo que os argumentos a respecto do modificativo de crédito están dados e reiteramos o noso apoio tanto modificativo como tamén a emenda presentada polo Grupo da Marea Atlántica. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Gracias, señora Rey. A calificar de pésimo o carril bici, de diñeiro estragado, creo que foi a literalidade o carril bici en xeral, me parece unha ousadía, pero vindo do grupo que goberna contra Madrid Central, xunto coa ultradereita e a dereita, pois é dobremente usado. Señor Laje, impecable, igual non é a palabra, a vista de que tardamos case 110 días en resolver un problema que ten a dúcias de familias a intemperie e a vista, por exemplo, da xestión das bolsas comedor. Eu entendo que defenda o labor da concelleira e eu tampouco querería dramatizar, pero tampouco pasa nada por ser un pouco máis humilde e mesmo rectificar. Non hai moito máis que engadir a respecto do modificativo, imos apoiar polas razóns que expresei na miña primeira intervención. Para rematar, sí que quería referirme a dúas cousas que aconteceron a semana pasada. Decía antes o voceiro do grupo do Bloque Nacionalista Galego que aprobado este modificativo toca falar canto antes dos orzamentos de 2020. Eu estou completamente de acordo e nos reiteramos unha vez máis a nosa disposición a ser parte dun acordo orzamentario netamente progresista e que impulse a cidade e o modelo de cidade que en boa medida se puxo en marcha no pasado mandato. Nese sentido, falaba antes o señor Laje Tuñas da execución dos orzamentos participativos. Eu creo que, afortunadamente, no futuro o Goberno municipal terá moitas máis facilidades para executar e será estrictamente a súa responsabilidade o nivel de execución, toda vez que está a recibir o apoio dunha ampla maioría deste salón de plenos para este arrinque do mandato. Menciono isto porque a semana pasada creo que demos outro paso máis nese pacto a Coruñesa que tanto interesa ao Partido Popular, poñendo datas, números e atribuindo responsabilidades a boa parte dos acordos aos que chegamos en xullo. Eu quero agradecer a disposición do Partido Socialista a dar ese paso e celebralo. Creo que é positivo para a cidade e creo que é un paso positivo para o mandato. Dito iso, tamén quería facer referencia a unha pequena polémica da semana pasada, un debate sobre si os responsables políticos, non sei se todos os da Marea Atlántica, poden sorber e soprar ao mesmo tempo. Eu non sei se poñer en marcha unha prestación innovadora
onde non había nada, conseguir garantir o dereito á existencia, es decir, o dereito á cidadanía, se pode considerar sorber ou soprar, pero aí está a renda social municipal da Marea, de cuxa entrada en vigor, como decía antes, se cumpren 3 anos. Descoñezo se impulsar a implantación da bicicleta eléctrica e emplear un servizo público de futuro como Bicicoruña é sorber ou soprar, pero aí están os 15 millóns de euros dos fondos europeos. E o que sí sei é que hai dúcias de familias vulnerables que levan meses a intemperie. Sei que avanzar cara a un modelo de mobilidade sostible e eficaz é unha obriga, goberne quen goberne, e non sei se será sorber ou soprar, pero na Marea Atlántica seguiremos ocupándonos de facer o que hai que facer, sexa no goberno, sexa na oposición, e hoxe o que hai que facer é votar a favor dun modificativo de crédito que debía ter chegado a este pleno moito antes, porque a pobreza non agarda e porque non somos todos iguais. Grazas. Grazas, señor Martínez. Señora Gallego. Bueno, muchas gracias. En cuanto al tema del sobrado, simplemente decirle que lo que dije, no dije que el BNG no fuese coherente. Quien no fue coherente es el Partido Socialista, que aquí lleva los rechazos a sobrado y en el Parlamento pide la Comisión de Medio Ambiente. Vamos a ver, no sé si me escuchó bien, señor Laje. Dije que no nos vamos a oponer a este modificativo. Yo creo que eso no es negativo. No nos vamos a oponer a este modificativo que han pactado con la Marea Atlántica. Pero acepté las críticas. Esto es un debate y yo creo que debe aceptar las críticas. El día 23 se cumplieron 100 días del Gobierno, 100 días llenos de buenas palabras, pero sin una sola buena acción. Queremos un Gobierno que pase del dicho al hecho y que tome decisiones. En este modificativo vemos que no es suficiente, entre otras cuestiones que ya he comentado antes, la cantidad que se destina a entidades deportivas. Y yo creo que tenemos que decirlo, ¿no? Para que eso se hace una propuesta, me parece muy bien. Las propuestas de Ciudadanos le decimos incremente la cuantía para las entidades deportivas, por ejemplo, o bueno, pues que la basura y la sociedad siguen siendo protagonistas en esta ciudad, pues está clarísimo. Hace unos días salíamos en los informativos por una plaga de ratas, que las familias tengan que abandonar sus viviendas por plagas, es algo que en pleno siglo XXI pues resulta increíble. De nuevo, estamos en la actualidad por temas negativos. Es urgentísimo poner en marcha un plan de choque y nosotros lo echamos en falta en este expediente, que además llega tarde, como ya dije antes, para la renta social y la emergencia social. La ciudad está exactamente igual de abandonada que con la Marea y pasaron ya los 100 días de gracia. Yo sé que me va a decir ahora que ya están solucionando, porque cada vez que sale una noticia negativa en prensa, como fue el otro día la de las colas en las instalaciones deportivas para pedir plazas, la gente de madrugada, bueno, pues dicen al día siguiente que lo han solucionado, como hasta el año que viene no van a volver a pedir plaza, malo será que no esté arreglado. El plan integral de limpieza urbana no existe, no existe. Por eso nos vamos a abstener. En estos 100 días, la convivencia entre bicis, patinetes y peatones ha vivido momentos de creciente tensión, mientras siguen sin mover un dedo para garantizar la seguridad del peatón. Este verano los titulares más repetidos en la prensa local han sido el Ayuntamiento estudia y la oleada de robos en la ciudad. Todos los días nos levantamos con algún titular de este tipo y no se conoce reacción por parte del Ayuntamiento. No conocemos ninguna propuesta para el comercio, ninguna propuesta para dinamizarlo, ninguna acción para impulsarlo. Tampoco en lo relativo a mercados, ya que con excepción de la modificación aprobada al pasado pleno para el mercado de Monte Alto, seguimos esperando el de Santa Lucía, el de Dormideras o el de San Agustín. En resumen, este Gobierno creemos que ha suspendido tras 100 días de prácticas. A quien hay que reconocerle que ha aprobado en estos 100 días es a la Marea. Les están marcando la agenda de Gobierno y ustedes diciendo que sí a todo. La Marea está ejerciendo de Gobierno desde la oposición y el PSOE, mientras blanqueando sus 4 años y convocando por la vía de urgencia comisiones a diario en función de por dónde viene ese día la Marea. Hasta pactan el modificativo y se lo enmiendan y autoenmiendan para dejar su sello. Si lo han hablado antes, lo normal es que ya lo hubiesen pactado antes y no llegase una enmienda a este pleno. Y quiero terminar recordando, como ya dijo la portavoz de Ciudadanos, que estamos sin una hoja del presupuesto. Luego dirán que va tarde, que no da tiempo a aprobarlo, que hay que prorrogarlo, que no hay acuerdo. Desde luego, en septiembre iban a empezar a negociar, mañana empieza octubre y no sabemos nada. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Galego. Remata esta quenda, señor Laje-Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, agradecerlle
que recorde as débedas que ten a Xunta co Consorcio de Promoción da Música, sobre todo cando hai membros do goberno galego que para dirixirse ao goberno local utilizan as tertulias de radio e non as comunicacións ordinarias. Tamén isto é unha aportación en positivo. Sí, creo que hai que aclarar que se pode retorcer 20 veces ou 30, señora Gallego, o que sucede noutros lugares. Vostede sabe perfectamente que no Parlamento de Galicia os socialistas non dixeron o que vostede contou aquí. O que me gustaría saber é cal é a súa posición, porque non foi capaz de explicala. Non sei se vostede pretende que se pague 2 veces polo mesmo. Non o sei, supoño. Non sei se é que vostede pretende iso. Desde logo, nós non. Nós non. Agradecer, como non pode ser de outro xeito, que os grupos apoien este modificativo. Eu xa sei que vostede dixo que non se iba a opoñer. Sería bastante duro que se opuxera a destinar máis de 700.000 euros para a renda social ou para a emerxencia. Eu xa sei que vostede se aparta dos coches a respecto suficientemente en términos persoais e políticos. Ata aí chego. O que pasa é que vostede, desde logo, é difícil que teña unha actitude constructiva, aínda que estemos discutindo de cuestións tan elementales como a renda social ou a emerxencia. Señor Martínez, eu digo sempre, non inventaron a roda que estaba inventada, aínda que ás veces dá a impresión de que a inventaron falando da aposta pola mobilidade ou falando da renda social. O Partido Socialista ten, creo que, unha longa traxectoria na que ten deixado un sello moi claro e moi contundente na defensa das políticas de benestar, das políticas sociais. Renda social, hai 243 rendas sociais concedidas ao longo deste ano, señor Martínez. E a señora concelleira de Benestar, efectivamente, como vostede ben di, pois sí, ten sido exemplar e ten sido dilixente, pero ten sido, sobre todo, rigurosa no seu traballo e, polo tanto, penso que tomarse un tempo para poder estudiar ben que decisións tomar non é menor. O que chamaría e chamaba a atención é que, tendo vostedes todos os datos durante 3 anos, cando fixeron o primeiro modificativo, non contemplaran precisamente os recursos que agora temos que poñer. Nos puxemos de acordo, señora Gallego, cando hai maioría hai que dialogar, e cando hai minoría, máis aínda. Polo tanto, chegar a acordos en enmendas, se saca o seu grupo con calquera dos grupos que están aquí, e nomeadamente con aqueles grupos cos que temos un acordo, pois é bastante común. É o normal nas democracias consolidadas, que se busquen acordos e que cada un faga as súas propostas. Eu darlle as gracias ao grupo da Marea Atlántica polo acordo que se chegou para incluir esa emenda para a reparación dos colexios. Señor Martínez, é certo que vostede, e xa remato, que vostede falou dos orzamentos participativos e eu só lle recordei que de 3 millóns de euros que destinaron no ano 2018 só se executaran en xullo deste ano 94.600 euros. É dicir, durante un ano e medio largo só estaban executados 94.600 euros. Orzamentos participativos, sí, desde logo, pero, a ser posible, con un nivel de execución maior. E claro que lle agradezco que non haxa bloqueo, e que penso que sería un erro. Creo que abrimos unha nova etapa, e é unha nova etapa no que a man tendida busca precisamente concertar políticas e buscar acordos en beneficio da cidade, en beneficio das coruñesas e dos coruñeses. E o que facemos hoxe non é ni máis ni menos que darlle soporte a estas necesidades. Si entre xaneiro e agosto se concederon 1.424 axudas de emerxencia social, con este acordo vamos a poder de entrada darlle resposta a 553 que entraron no mes de setembro como solicitude. Non son números, son persoas. E como son persoas e estamos centrados nas políticas para as persoas, por eso actuamos con rigor. Gracias a todos os grupos e a todas as concelleiras e concelleiros polo apoio, incluso aqueles que coa súa abstención pois non teñen unha posición negativa. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos, polo tanto, á votación. Aceptada a emenda
presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. Polo propoñente xa se incorpora o modificativo e, polo tanto, se fará a votación conxunta neste punto. Votos a favor? 18. Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Queda aprobado. Non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Que teñan bo día.